Adelante. Bueno, bo día a todos e todas. Estamos aquí un ano máis no CEI Plurilingüe Ría do Burgo coa finalidade de presentar pois, a 7ª edición de Culler Ciencia. Acompáñanos José Ramón Riobo Castro, aquí á miña dereita, alcalde de Culleredo, benvido. E Cristina Pardo, primeira tenente de alcalde e concelleira de Deportes, Educación e Participación Cidadá do noso Concello de Culleredo. Benvida, Cristina. Tamén como representantes do centro, pois estamos Ana María Nicolás Medina, que ademais de ser a secretaria e a coordinadora do Clube de Ciencia do centro, e eu mesma, pois Uxía Sedes, que son a directora do cole, non? En representación. Como dicía, non? Pois estamos un pouquiño para recordarlles a todos e todas que este sábado temos unha xuntanza importante para vivir entre todos e todas co tema da ciencia, que será o 7 de xuño, entre as 12 da mañá e 7 da tarde. Bueno, chegou o momento de ver o traballo realizado por os centros educativos, entidades que traballamos durante todo o curso e ensinar un pouco a toda a comunidade educativa. Este ano falábamos antes, non? Que temos un total de 26 participantes, entre os que contamos cos 8 centros de educación infantil e primaria do Concello de Culleredo, ademais dos 5 institutos e 13 entidades máis, aportando cada un deles, pois iso, curiosidades, traballos, investigacións que foron realizando cada un deles. Ademais, este ano acompañáranos como representante a nivel de Xunta Judith Fernández Novoa, que é a directora xeral de Ordenación e Innovación Educativa, e, por suposto, que vos tamén estedes ese ano, non? Para que vos poidan entrevistar os nosos alumnos e alumnas, que se convirtan pois neses pequenos periodistas e locutores de radio novamente, non? Este ano, ademais, teremos un cambio nesa radio, onde non será tanto como unha mesa aquí máis formal, non? Estábamos a un lado e outro. Este ano contaremos cunha mesa redonda. Unha mesa redonda onde participarán, en vez das charlas que tiñamos nunha carpa, formarán parte desa mesa redonda un montón de representantes, como é o director de Radio Culleredo, que será o moderador, que é Francisco Díaz, e ademais participantes como o director da Pensáis de Cambre, que é José Viñas, o director dos Museos Científicos Coruñeses, Marcos Pérez, que posiblemente veña tamén Viviana García, que é a directora da Casa das Ciencias, para obter un pouco desa paridade, non? Que buscamos entre todos e todas, e Camilo Ojea, que é do Clube de Ciencia do CPI Mosteiro, de Meis, e ademais Lucía Camiño, que é a directora executiva do CETIM. Vale? O CETIM tamén foi un dos grandes colaboradores un ano máis con nós a nivel económico este ano, que tamén é de moito agradecer, non? Pois que máis contarvos? Que durante toda a Culler Ciencia estaremos en Twitch co seu usuario que é Ría do Burgo, todo xunto, Radio Ría do Burgo. Tamén en Instagram este ano, con o noso perfil que é Culler Ciencia 2025, e que estamos pendentes de se incluso entramos no YouTube aí este ano. Bueno, non quería esquecerme tamén da colaboración da parte económica ou en mercancía de varias empresas, non? Pois o Alcampo, Eroski, Gadis, Manolo Distribucións, coa súa marca Baqué, que xa estiveron ano pasado tamén, o Café Barribadín, que nos aporta neveras e barras. Bueno, pois é de agradecer, non? Pero non solamente é a mercancía, sendo unha colaboración que fai, por suposto, o Concello, que é unha gran axuda, tamén as agrupacións de centros escolares, o CETIM, que participamos con eles para que esta feira cada ano pois crezca un pouquiño máis e teña un pouquiño máis de repercusión. Bueno, este ano faremos un xogo tamén, porque non vai ser todo ensinar a ciencia nas carpas, e teremos uns certificados de exploradores científicos, entón anímovos a todos a collelo, sobre todo aos nenos e nenas, onde deberán de pasar polas diferentes carpas de que ellas a irán cuñando, e teremos unha ruleta final, vale? O que consiga o seu certificado poderá tirar a nosa ruleta e levar un pequeno premio ou agasallo da nosa Culler Ciencia. Bueno, non sei se queredes aportar algo vos a toda esta información que acabo de soltar así seguida. No, nada, simplemente dentro do Concello de Culleredo que amosamos sempre ese cariño e esa ilusión coa que afrontamos a Culler Ciencia. Dende hai xa uns anos, pois xa cando se celebraba neste centro educativo, pois éramos quen de estar aquí acompañándovos e disfrutando sobre todo de premios que xa se recollían a nivel nacional e que, bueno, que ponían no mapa sobre todo este centro educativo, pero tamén
ao noso Concello de Culleredo, co cal, bueno, pois aí esa aposta firme que mantivechedes neste centro educativo, pois foi o que dou pé a que dende o Concello puxéramos o ollo nunha actividade destas características, que sempre dixemos que que debería de ser distinta, que non debería de ser igual ás que se celebraban na nosa contorna, porque eso era o que nos iba a diferenciar, e creo que, bueno, collichedes perfectamente dende a comunidade escolar ese guante de facer unha cullerciencia distinta, boa, ben organizada, e creo que neste momento se está a consolidar no tempo, non? Dentro do Concello, efectivamente, pois unha actividade destas características pois supón un esforzo importante, pero un esforzo que é inversión en talento, inversión en que, ademais, por fin, todos os centros educativos deste Concello van a estar representados tamén na vosa gala, na vosa festa, na gala da ciencia en Culleredo, e creo que é unha noticia extraordinaria, non? Porque esa complicidade entre os IES e os TEIP do noso Concello para estar na Cullerciencia xa fai todo isto, se cabe, un pouquiño máis grande e seguramente máis fácil de que perdure no tempo. Esperemos que sí. Creemos que esa intercolaboración entre os centros do Concello pois tamén vai fomentar pois que poidan incluso surgir ideas novas e aportacións novas para facer unha cullerciencia máis grande. Creo que bueno, as entidades que colaboran coa cullerciencia xa poñen de manifesto que é unha cullerciencia de referencia, porque, como ben dís, pois o CETIN, que é un dos centros de referencia a nivel de investigación en materia de economía circular, de investigación, que hai moitísimo talento pois no que é o CETIN, pois que se fixe na cullerciencia, significa que se vai ir poñendo tamén o ollo en futuros científicos, que esperemos que por fin albergue aquí a súa base pois no noso Concello, moi cerquiña onde se vai a celebrar, que, como sabedes, pois todavía o temos que someter ao criterio da Corporación Municipal, que nunha primeira fase pois non foi posible, pero queremos que o CETIN se instale nas naves da Cros. Hai moita oposición, creo que tamén moito descoñecemento do que é o CETIN, porque é unha fundación privada sin ánimo de lucro que cumpre perfectamente todos os garantes de ofrecer un servicio público, e, bueno, que sexa un colaborador desta gala, pois tamén desta festa da ciencia, pois para nós é un honor, non? Unha fundación afincada aquí no noso Concello. E depois todas as entidades, lóxicamente, que colaboran. Pero, sobre todo, agradecer os pais, as nais, a toda a comunidade educativa, que ao final son os que o facemos posible. A vos, e sobre todo que nos teñades aí pois en tensión tamén durante todo o ano, para que nesa data tan sinalada, que sempre creo que vai a quedar nesa primeira semana de xuño, pois poidamos estar celebrando a festa de todos e de todas relacionada coa ciencia. Ademais, nunhas datas nas que Culleredo pois xa era a capital da natureza, da cultura, tamén pois do que era os encontros escolares, porque recordemos que un medio de comunicación como era La Voz de Galicia, pois organizaba aquí pois o seu certame tamén Voz Natura, e aquí pois foi onde se xenerou ese xerme, e nos daba moita pena que morrera pois algo tamén relacionado coa ciencia, como é a natureza, pero bueno, creo que con esta iniciativa, que insisto, temos entre todos que considerala unha inversión en canto a darlle orzamento e impulso económico para que perdure no tempo, e bueno, que xa vexo que ademais vai ser así porque cambian as personas, pero non cambia a idea, e iso é o que fai grande pois unha actividade deste. É algo que está un pouquiño arraigado ao centro, non a ninguén en concreto, está arraigado aos nenos, os nenos bueno, xa preguntan desde o inicio de curso e cando van participar, manifestan moitísimo interese. Entón, sí que é certo que este ano ademais van coller un pouco máis ese rol de staffs, de xefes, para ensinarlle a outros coles onde están as cousas, de guías, para que non sexa algo dos mestres, senón que sexa de todos, e cada quen aporte o seu grande área hasta onde poida. E unha preocupación que podían ter os pais e as nais acerca de que si ese entorno pois vai a estar en perfecto estado, pois decir que sí, que xa na semana pasada creo que é un dato importante, porque é un acontecemento que nunca pasou en Culleredo, ter o mantemento dos xardíns na zona do Burgo pois no estado no que está, é unha situación totalmente adversa e que ninguén desexa, pero que sí xa na semana pasada e nesta pois está cortando a herba e facendo mantemento e tamén o tratamento de plagas e todo ese entorno, pois tamén coincidindo
con que Hombre, para tiñamos recibirnos. un certamen. Aí, pois, a vosa chegada triunfante. Eso, así que está Así que todo hasta perfecto. nos axudache desde Moi ben. ese Nada, chiquillos. desde a Consellería de Educación é un placer colaborar con vos un ano máis. Como decimos, o sábado é a data sinalada, pero hai moitas reunións detrás, moito traballo detrás. Exacto. Felicitarvos un ano máis, desexar que nos acompañe o tempo. Sí, bueno, de E que momento sí, a ver. Sí, di que sí, a ver, estamos en Galicia, nunca se sabe. Sí. Pero nada, desexar que disfrutemos todas e todos do próximo sábado. Pois verémonos ali o sábado, repito así para que nos lembremos todos, de 12 da mañán ás 7 da tarde, compartamos un momentiño de convivencia escolar e ademais todos xuntos coa ciencia. Grazas por vir. Perfecto.